apagamos os móviles, nos acordamos. Moi ben, imos dar comenzo entonces a cuarta conferencia deste 11º ciclo e, bueno, decir que a conferencia esta sería a 84. Me gusta recordarlo sempre para que se sepa a evolución que van tendo os ciclos de información sociosanitaria aquí en Outes. E hoxe contamos con Pilar Burque, que sabedes que a comadroa do Servicio de Noia, que estuvo aquí en Outes moitos anos e, bueno, xa é unha veterana destas jornadas porque xa tuvemos varias veces, sempre moi ben e resolvendo problemas que do que se trata. Decía eu na última charla, o título desta charla, que era enfermedades máis frecuentes nas mulleres, iba a traer consigo que non iban a vir os homes e evidentemente vedes que a proporción, entonces o risco de poñer títulos moi específicos nas charlas pues nos leva a isto. Eu creo que interesante, desde logo eu cando empecé a preparar a charla me levei unha cantidad de sorpresas tremendas, non me imaginaba que hubiera unhas enfermedades que eran de predominio femenino, non me imaginaba que hubiera tantas enfermedades e tan frecuentes además. Todo iso veremos ao largo da charla. Como sempre, antes dar as grazas ao Concello de Outes, como sabedes, o Centro Social, sabedes que esta xente están moi activos sempre para que todo salga ben, que iso pretendemos, ao Centro de Saúde de Outes, a Disbismur, que temos aquí diante o regalo que vamos a dar a Pilar, este non o controlas, e eu creo que é moi interesante a iniciativa de poñer a ponte do ruso aí para a xente que ven aquí a dar as charlas. A Asociación Cultural Terra de Outes, que nos ten o panel e nos fai a distribución. Sabedes que as charlas aquí Vicente se preocupa de gravalas e antes de que acaben xa estamos todos na nube, xa está en YouTube por aí todo o mundo, o que facemos aquí xa está por aí grazas a Vicente e a xente de Terra de Outes e a Xerencia de Xestión Integrada, que como sabedes vou a inaugurar e a que lle dá o visto ás charlas. Ben, sin máis, daros as grazas a todos vos, por suposto. Desde logo hai que recoñecer que tedes un mérito e iso é o que máis nos motiva a nós, porque un día como hoxe, co frío que fai, ca meteoroloxía que non nos acompaña, máis empezou a chover agora, pero bueno, agradecer doblemente que estedes aquí e veredes que vai a valer a pena que Pilar nos vai a instruir sobre este tema, que era enfermedades máis frecuentes nas mulleres, era o título inicial, pero como vedes, ela fixo un cambio para falar de enfermedades ginecolóxicas, que creo que queda moi ben tamén o título. Entón, sin máis, daros as grazas e vos deixo con Pilar. Bueno, vamos a ver. Bueno, pois as enfermedades ginecolóxicas máis frecuentes na muller. As ginecolóxicas son na muller, non van a ser como por eso son incluso na muller. Aí aquí. Non? Creo que te tens que poner ese lado. É o revés. Enfoca aquí o pico, todo eso. Aquí está. Si te pos aí, Bueno, poñemos aí. sí, Tens que enfocar aí. casi prefiero aquí, Sí, non te preocupes. Vale. Tens que enfocarlo aí. Sí. Pilar, vais aí. Non me oyes logo. Bueno, as enfermedades vamos a empezar por unhas. Podíamos empezar por o cancro, pero vamos a deixarlo para o último momento, non? Entón, vamos a empezar por as vulvovaginites, que son máis frecuentes nas mulleres. Que son as vulvovaginites? Pois son as infeccións que hai na vulva ou dentro da vagina. Que hai moitas mulleres que as ten e son moi frecuentes, todas elas. A vaginose bacteriana é a máis frecuente destas vulvovaginites. A candidiase sería a seguinte. A terceira, a tricomoniase, pois ten un pouquiño menos de frecuencia que a primeira e a segunda. Era así. Non, estou dando ao revés, agora sacudí. Vaginose bacteriana. A vaginose bacteriana ocorre no 50%, das mulleres que a ten non ten síntomas ningúns. Eso non ten síntomas ningúns porque tampouco non se dá ningún tratamento. Non habendo tratamento, non habendo síntomas, non se trata. Non vai pasar nada, ela vai pasar sola. Os síntomas máis comuns
suelen preferir as mulleres é que ten un fluxo pois gris, que acuoso, que huele mal, ou incluso a pescado, a peixe, é que aumenta despois da menstruación, despois da regla. Pois da regla ainda incluso é máis. E despois do coito, despois de ter relacións sexuais, tamén aumenta. O tratamento solo, como dixen antes, é para as mulleres que ten os síntomas, é dicir que notan que eso é moi desagradable, que o están pasando moi mal, entón van ao médico e van a dar tratamento. Vale? Non lle dei, non? Así. A vacinose candidiásica. Esta é unha infección que é moi frecuente, sobre todo na xente máis nova, nas mulleres tamén, pero quizás máis frecuente entre os 20 e os 40 anos. É dicir, que despois tamén hai, pero quizás a mellor menos. É a segunda causa. A primeira é a outra que dicen, que ten ese cheiro a pescado, que é desagradable. E esta, o 80% son cándidas álbicas, ese é un tipo de hongo que crece aí dentro cando as defensas están baixas, generalmente. Hai varios factores de risco, varios motivos que poden facer que teñamos unha candidiase. Que é, por exemplo, tratamientos como antibióticos. Hai certos antibióticos que estamos tomando, por exemplo, un dolor de garganta, ou de muelas, pero garganta é quizás o máis frecuente. Tomamos un antibiótico ou incluso infección de orina, e a raíz de aí empezamos a sentir un picor moi grande. Por qué? Porque igual que mata os bichiños malos, pues tamén mata os bons, que están protegendo que non crezcan os hongos. Entón empezan a crecer os hongos e é cando nos dan os síntomas que despois vamos a referir. Hai outros, aparte dos antibióticos, tamén poden ser corticoides, pois os estrógenos, nalgúnas persoas que os ten que usar, a diabetes, as persoas con diabetes tamén ten máis tendencia a ter os hongos na vagina, me refiero. E o embarazo tamén é unha situación que é moi propensa que as mulleres collen hongos durante o embarazo, e hai que tratalas, que eso veremos despois. Os síntomas, o primeiro é o picor moi intenso, que ademais o que fai é que nos rascamos hasta de noite dormindo, pero nos rascamos. Entón vamos a ter a vulva toda irritada, a parte do picor hai un fluxo que o fluxo que temos é blanquecino, con grumos, como se fora un requesón ou como se fora incluso yogur, un yogur natural, claro. Tamén pode haber dor nas relacións e máis dor ao orinar. O tratamento, bueno, eso sempre vai facer o médico. Cando nos pica, pois temos que ir ao médico. O médico é o que vai a valorar por unha serie de síntomas, incluso como é o tipo de fluxo, porque non todas, hai outras infeccións que tamén poden picar, pero o fluxo non é igual, e nos está indicando que é outro tipo de infección. Cando hai dúbidas, pois o que se fai é coller unha muestra, mandarlo ao laboratorio, de entrada vaise dar tratamento moitas veces para os hongos, e algunha vez non son hongos, pero tampouco non pasaría nada. Despois, cando vemos o resultado do análise, pois saberemos que se foron hongos, pois está ben tratado, e se non foron, pois vai ser o tratamento adecuado para a infección que sea. É unha infección que o tratamento aliviase, no 90% dos casos alivianse, o tratamento con cremas, incluso externa, xa suele aliviar un pouco. Para curala hai que facer un tratamento completo. Non é conveniente andar utilizando, pois cada vez que me pica, xa teño unha crema na casa e bochas. Eu non estou utilizando así. Non facer esos tratamentos así, porque tamén se poden mandar resistentes e despois non servir. Vale? E tamén é frecuente que aparezcan de novo, a recurrencia se pon aí que aparezcan de novo. Se curacha, pero acá uns días ou un mes ou de dos, outra vez estamos igual. E a veces hai que recurrir a tratamentos máis largos para que isto se resuelva de todo. O tratamento pode ser local ou por boca. A parella, normalmente, tendo relacións, podemos pensar, pois entón ela tamén pode
podo coller os hongos. Sí, pero non se tratan. Normalmente, salvo excepcións, non é por sistema de dicir, a muller dáse un tratamento e o home hai que dar o mesmo. En principio tratas a muller, o home non. A mellor nas recurrencias, entonces a mellor sería, probablemente sería indicativo tamén volver para tratar o marido para que non vaya a ser que se está pasando nas situacións continuamente. Na embarazada sempre hai que tratalas tamén, porque senón despois no momento do parto tamén se pode contagiar o pequeno. Entón hai que tratar sempre local, non é por boca nunca. O tratamento sempre é local. Un óvulo, generalmente un óvulo ou 5, depende do momento do embarazo que se este, se utiliza un óvulo ou 5, e crema para a parte externa. En canto a vacinite por tricomonas, as tricomonas pois é unha enfermedade de transmisión sexual. Aquí sí que hai que tratar os dous, é dicir, que se transmite de un home para a muller ou incluso da muller para o home, e entón ele tamén pode levar para outro lado. Igual que ela pode pasar a outro home. Os 50% destas tricomonas, destas infeccións, son tamén asintomáticas, non hai ninguna molestia. Pero, tanto no home como na muller, pero hai nas que tratar todas. O fluxo vacinal, normalmente na muller, porque no home non teño eses conocimientos, eu utilizo máis que as mulleres, a voltas, é un fluxo maloliente, espumoso, verdoso, incluso algo amarillento tamén, entre amarillo e verdoso. Como huele moi mal, pois a xente dice, pois hai que ir ao médico, porque isto non é normal. O normal é ter un fluxo clariño, cremosito, que non moleste ninguna, iso é o normal. Hai persoas que ten máis fluxo e outras que ten menos, vale? E tamén iso é normal, ter uns máis e outros menos. Como pica, pois tamén nos leva, iso é un síntoma que nos está dicendo que algo temos, aparte do cambio no fluxo. Como nós normalmente temos un fluxo clariño, nese momento que pasa a ser verdoso ou que huele mal, aquí pasa algo. Entón hai que ir ao médico. Tamén, outro dos síntomas é que hai dolor ao orinar. E dolor durante as relacións sexuais. Isto tamén pasaba no dos hongos. Tamén hai dolor nas relacións sexuais. E os síntomas agudízanse ca regla. É dicir, que nese momento todavía se encontra peor. Máis picor, máis peor. Entón, hai que ir ao médico e tratar. Seguimos con isto. E, bueno, non poño nada dos tratamientos que son, porque iso é cousa do médico, entón avisamos, non ten sentido mellor nombrar aquí que se utiliza isto ou outro, porque cando vai a facer é o médico e temos que usar o que nos diga o médico. Que é a dismenorrea? Pois é unha dor na pelvis ou un abdome que aparece antes da regla ou coincide con ela tamén. Dismenorrea, dolor, suele ser presente a mitad das mulleres. O que pasa que algunhas sempre un pouquinho, cando van a ter a regla, pois está dolle a barriga, algunhas incluso chegan a estar na cama. O 10% ten que estar na cama entre 1 e 3 días. Incapacitas, non poden facer nada. Hai nas que tratar. As outras, a veces non fai falta nin dar ningún tratamento. É máis intenso na adolescencia, despois que a idade vai desaparecendo. Hai dous tipos, unha delas é primaria, que vai sendo que está asociado aos ciclos ovulatorios. É dicir, cando hai ciclos ovulatorios, todas as mulleres temos normalmente ciclos ovulatorios, pero hai algunhas que certas hormonas están moi acusadas e son as que lle dan ese dolor tan intenso. Entón, a maioría das mulleres temos, algunhas non ten, entón ten que ir a facer a mellor, se queren ter un fillo, ten que ir a fecundación in vitro ou outras cosas. Pero a maioría sí que temos ciclos ovulatorios. E secundaria, outro tipo, sería primaria, é que é debido a iso, a ovulación. E secundaria, que é secundaria a outro proceso. Por exemplo, os miomas poden dar dolor, miomas, malformacións do útero, enfermedade inflamatoria pélvica. Hai varios procesos que poden dar
esta dismenorrea, esta dor, vale? Neste caso, pois, habrá que buscarle a causa. En algún caso determinado, por exemplo, os miomas, non se suele facer nada con el saldo, que den moitos problemas, porque pois, serán moitos sangrados ou moita dor, pois a mellor pois, sería indicativo de quitarlos, de operala e quitar os miomas. O tratamento da dismenorrea sería antiinflamatorios, que seguramente máis de unha persona aquí, cando vai a ter a regla ou está con ela, pois acaba tomando un ibuprofeno, non? Eso sería un antiinflamatorio que se toma, que recordar que non se deben de tomar alegremente, porque ten moitos efectos secundarios. O primeiro é afecto ao estómago, de modo que hai que tomarlo con alimentos, sempre con comida, porque acaba facendo daño no estómago. Eso por un lado. E agora se están empezando a descubrir así alguna cousinha máis. O sea, que hai que tomar os medicamentos cando fan falta. Pois tomo ibuprofeno porque a mí o paracetamol non me fai nada. Pero isto é un antiinflamatorio, con o cual ten outros problemas, vale? Outro dos tratamentos para o dolor, esa dor que temos, serían os anticonceptivos. É dicir, que unha chica que chega que eu teño unha dor tremenda, encontrome fatal, antes da regla, teño que estar na cama. Entón, a veces, dándole os anticonceptivos, desaparece todo ese dolor. Entón, se está dicindo que é por os ciclos. Realmente é debido á ovulación. No momento que damos anticonceptivos, desaparece a ovulación, entón vai desaparecer a dor. Se non desaparece, habría que logo buscar a causa. Se sigue tendo moita dor, hai que buscar esa causa desa dor. Outro dos problemas que suele haber na muller son patoloxía do suelo pélvico. Eu poño dous titulares nada máis. Unha delas é a incontinencia urinaria e outro é os prolapsos dos órganos pélvicos. Vamos a falar de cada un deles. Aquí podemos ver, que está no medio, que aquí nós, as mulleres, temos unha parte, esta cousa que vedes aquí que estou señalando, que é azul, aquí que se ve moito máis así estirado. Eso que está aquí, nesta parte de aquí, quer dizer que está ben o suelo pélvico, que está en boas condicións, e iso indica que están todos os órganos no seu sitio. Normalmente non temos problemas de escapes de orina, vou beber un chusco de agua, que parece que me... Bien, entonces, e a outra está indicando outra parte do dibujo onde está isto, aquí, isto está indicando que o suelo pélvico, que é unha especie de hamaca que temos nós así aquí abaixo, pois está moi esfondado. E como está esfondado, que pasa? Pois que vais ao útero, vais á vejiga, vais ao intestino grueso, recto, entón acaba dando problemas. De eso vamos a falar agora. Pero un pouco quero que sepades cal é a causa, vale? Vamos a falar do primeiro. Este é o anterior, esta. Incontinencia urinaria. É a perda involuntaria da orina, involuntaria. É dicir, que nos escapa, pois, cando estornudamos, cando tosemos, cando queremos ir ao baño non damos chegada, e provoca un problema social ou higiénico, poden ser as dúas cousas. Ten unha alta prevalencia, pero non se sabe realmente canta xente ten este problema, porque moita xente tamén o oculta. Sintes un pouco mal de que todos sepan que se lle escapa a orina. Hai varios tipos de incontinencia, non son todos o mismo. Hai unha incontinencia transitoria ou de curta duración, que é generalmente porque temos unha infección de orina, por un proceso que hai que tratar. Pero poñamos o exemplo dunha infección de orina. Pois a veces, que a infección de orina temos unhas ganas de ir, pero non damos chegado ao baño. Entón, suelen ter unha duración moi pequena, como 4 semanas, como máximo, e desaparece o problema. Pois con tratamento ou non, pero bueno.
Outra incontinencia sería a de urxencia, que quero dicir? Que eu quero ir ao baño, pero non dou chegado. Eso me sale algo antes de chegar. Ou, por exemplo, que estou querendo abrir a porta porque teño ganas de facer pis e estou ben pensando, teño ganas de ir ao baño. Teño ganas de ir ao baño. En eso estou metendo unha chave da porta e xa me saliu algo de pis. Eso é unha incontinencia de urxencia. Ou estou abrindo o grifo e ao abrir o grifo sona agua, clac, xa me sale a orina. Chámase de urxencia. E a esforzo, a incontinencia de esforzo, pois xa cando tosemos é unhas gotas de orina ou máis cantidade. Empeza por unhas gotas e acaba sendo máis. E despois hai outra incontinencia que é vista, que quero dicir que ten parte de urxencia e parte de esforzo. Es dicir, ou agarrar un peso, ou dar un salto, ou facer un toser, ou estornudar. Eso é o esforzo. O esforzo implica, como decíamos na parte anterior, vou ir á parte anterior para que se veja, como que aquí se ve que a vesícula é esta. Entón, a vesícula, vedes como está aquí dereitinha? Que está moito máis arriba, estos músculos que están aquí tamén están axudando a sujetar que non se abra a vejiga. Sin embargo, aquí ao estar moito máis caída, pois que pasa? Non apreta tamén. Entonces, fai que cando temos esas ganas de, a veces sin ganas, pero estornudamos, ou tosemos, e nos sale espontáneamente. Aquí. Que vou sempre ao revés, porque parece que debería de ser da outra maneira. Bueno, os tratamientos. A incontinencia transitoria, pois ten un tratamento específico, que é o médico que ten que valorar que tratamento é. Hai unha serie de recomendacións xerais que son medidas higiénico-dietéticas. Por exemplo, reducir o consumo de sustancias excitantes, como o alcohol, o café, o té, corrixir o estreñimiento. O estreñimiento tamén favorece que esa manca que temos aí se desfonde máis. Cada vez que temos que facer moita forza, se desfonde máis esa manca. Entonces, ese suelo pélvico vai se perjudicando cada vez máis, entonces fai que teñamos tamén cada vez máis incontinencia. Non usar faixas, que aquí non o pon porque eu intentei reducirlo moito, a faixa perjudica. Non se debería usar, por lo menos que apretara moito unha cosa, dice, bueno, non, é que a mí non obrigame na barriga, pero que non aprete. Vale? Non digo que puntualmente, pois un querer ben arregladito un día, pois usa unha faixa, non pasa nada. Pero por hábito non se debería de utilizar. E despois hai outros ejercicios que a veces facemos, que vamos a zumba, e aí hai moitísimo salto. Pois iso tamén favorece a incontinencia. Aquela que ten vai a favorecer máis que aquela que nunca tuvo, porque a mellor non o vai a ter tampouco. Pero a que se me escapa un pizquiño de alguna vez, esos exercicios non son adecuados. Sería, por exemplo, ir a pilates. Ir a pilates, hai unha serie de exercicios que se fan en pilates que favorecen que se recupere un pouquinho ese suelo pélvico. Facer actividade física, ou camiñar é bo, ir á piscina é bo. As técnicas de modificación de conduta, que quere dicir? Pois, por exemplo, eu tratarei de non pasarme 6 horas en mi baño. Teño que ir cada 3 horas. Tratar de ir cada 3 horas. E aquela que vai cada hora, pois tratar de ir é que senón se me escapa. Se non vou antes, escápaseme. Pero a veces podemos facer, hai unha serie de exercicios que vos ten que enseñar, tedes que ir a matrona do vosso centro e podedes dicir que hai unha serie de exercicios que axudan a que tratar de facer que as veces de ir ao baño non sean cada hora, senón cada 2, 3 horas. 3 horas sería o ideal. Pero non pasar 6 horas ou 7 horas e eu aguanto muitísimo, vou a mañana, a mellor hasta 6 da tarde non volvo. Eso é malo, malísimo. Vale? Hai que ir máis a menudo. A veces é porque non se bebe. E hai que beber tamén é importante. Hai máis modificacións da conduta, pero non vamos falar aquí delas. É rehabilitar o suelo pélvico. Como se rehabilita? Pois, por exemplo, os exercicios de pilates é unha maneira. E se non habría que ir ao centro de saúde e falar da matrona que os enseños outros específicos para exercitarse.
Outra das cousas é os hábitos que foi o que diseñou. Os hábitos misionais é dicir que non ir cada 6 horas ou 7 horas, senón ir cada 3 horas máis ou menos ao ano. E despois tamén hai tratamientos farmacolóxicos para incontinencia de urgencia. É dicir, esa persona que non dá chegar ao baño. E ademais, o problema é que ao chegar, os exercicios tamén son ben para iso. Porque que pasa? Que a persona quer ir ao baño, entón bota a correr. Canto máis bota a correr, máis estimula a vesícula, máis antes sale a orina. Entón, habría que pararse e dicir, pois ainda que se me salga, que me salga, sobre todo na casa. Xa me cambiarei. Vou a fazer os exercicios que me enseñaron, e apreto fuerte, que iso é que vos enseñar a matrona, facelo ben, porque a veces se un quere facelo sin haber feito ali como se fai, podemos facer mal. E pararnos e dicir, bueno, pois agora vou a contar un pouquinho, cando vexa que podo ir, vou outra vez andando, despacio, e se vexo que outra vez, volvo a parar, aí é que se me quere salir, volvo a facer o exercicio, e hasta chegar ao baño, e facer, ás veces o primeiro non se consigue, acaba un escapándose do pis, e depois ten que se cambiar de boca. En cuanto aos prolaxos, como dixemos antes, esa malla ao estar así tan abaixo, que pasa? Que fai todos esos órganos que están aí e que están ben sujetos co suelo pélvico, pois se van a ir desfondando, non é dun día para outro. Entón vemos, por un lado, o útero, vedes como o útero vais hacia abaixo, chamase histerocele, é o prolaxo do útero. Este é un prolaxo de intestino grueso, do reto. Este é un prolaxo de vejiga. É o cistocele. Bueno, que factores de risco hai para estes prolaxos? Por un lado, a paridade. Cantos máis fillos temos, máis risco temos de ter ese problema. Porque o suelo pélvico tamén co embarazo, ao ir crecendo o neno, pois esta parte vai se esfondando un poquinho polo peso. Despois, ao recuperarse, despois do parto, recuperase, pero a veces non se recuperase ao 100%. Entón, quedas algo que en baixo. Temos o segundo, volve a esfondar. Despois recupera un pouco, pero a veces non todo o que libera, e volve a quedar esfondado un pouquinho máis. E así con varios fillos. Entón, ao ter varios fillos, cantos máis fillos, máis riesgo hai de ter prolaxos despois. A obesidade tamén favorece. E as baixas tamén favorece. Porque todo o que viña para diante, para onde vai? A gravedade leva para baixo. Entón, están pusando tamén o suelo pélvico hacia baixo. É unha evolución lenta, que aparece de un día para outro. Se de repente unhas dicen, pois eu parece que fantasía, pois sentado, non tócame, ao lavar, bem, parece que non tengo unha cousa aí. Evidentemente, para iso, nós ahora somos as que vemos as citoloxías, sabemos despois ao final. Unha das cousas que miramos tamén é iso. É ver se hai algún tipo de prolaxo, se hai algo que despois vamos a ir por outro. Os tratamentos sería a cirusía e os pesarios. Cirusía é tratar de volver o útero, neste caso, por exemplo, se é o útero, volverlo hacia o seu sitio, en algún caso, se é unha persona maior, quítase e xa está, e pónselle unha malla para sujetar. Se é a vexiga, pois tamén se coloca no seu sitio, máis arriba, como estaba na imagen aquela anterior, alá arriba de todo, e pónselle unha malla para tratar de contener iso, de conter todos os órganos. E no caso do intestino, o mismo, súbese para arriba, posa a malla igual. Esas mallas, evidentemente, non ten unha fecha de caducidade, non é como nós vamos durar, esas cousas duramos hasta que morremos. Pero as mallas ten fecha de caducidade, quer dizer, que duran 8 anos, 10 anos, 15 anos, pero depois xa empeza a fallar, porque non é, como o tempo faz alguna que se iba pasando, pero non é non. Entón, pois as mallas esas son boas, pero en algún caso tampouco non resuelven o problema. O sea, que primeiro habría que empezar por tratar de recuperar o suelo pélvico para que non cheguemos a ter que facer a cirugía. E vamos ao siguiente. Os pesarios. Esta é unha cousa máis nova, probablemente a mellor non sequera sabe o que é. Os pesarios son estes discos que vemos aquí, vedes? Son os discos de silicona, que normalmente non suelen dar ningún problema, que se utilizan, se introducen dentro da vagina, o que fan é sujetar esos órganos que volvan a ser. Entón, con iso, vai a evitar
as incontinencias, os escapes esos que hai, evita o prolaso do útero, evita o prolaso de vagina, porque a vagina tamén é un órgano que está aí, entón tamén se pode vir hacia baixo. O da vejiga, o do recto, todas estas cousas. Ahora incluso hasta se utiliza, iso é máis novo, hasta se utiliza para ponerlle cando unha muller está embarazada, no momento que chego aos 6 meses, empeza a abrir o útero como para parir. Entón non está de parto, pero o útero ten un cuello e o cuello non cerra ben. E ao non cerrar ben, o peso do ir crecendo o neno, pois que fai? Que esa digamos que o cuello, o peso, como non cerra ben, non é hermético, entón que fai? O peso vai salindo. Entón vai baixando no neno hasta que pare sin estar no tempo. Entón o neno chega, incluso morre, non? Moitas veces. Entón agora están tamén poñendo uns discos. En canto ven que se quere abrir algo, pois este cuello parece que non vai a funcionar moi ben. Entón poñen un disco, con ese disco fan co cuello, poñamos que este é o cuello, non? Entón, ao introducirle así o disco, este disco está así todo o tempo, hasta o final, que o van cando xa está nos 38 semanas, pois quítanlo, entón que se poña de parto cando queira. Antes o que facían era coser. Cosían, tamén o xeracio ao final, pois descosían, pero ahora pon isto, entón hai menos cirugía, tampouco non hai que andar tocándolle nada aos músculos do cuello. Con poñer ese disco xa está. Pois no caso das mulleres, eu teño moitas personas, suelen ser personas maiores. A veces, pois, porque lle dá medo operarse, outras veces porque ten outros problemas e que supón máis riesgo, por exemplo, están con síndrome ou están con problemas que poden supoñer riesgo na operación. Entón, en vez de facerle a cirugía, pois ponlle estes pesarios, poñémonos na consulta, cada 2 meses se cambian, a persona non se percibe para nada, non afecta a nada, para nada afecta. Se o percibe, pois implica que se resbalou, que ao mellor é pequeno, hai que coller un máis grande para poñerlle. Pero non están nada molestas. Eu, neste momento, debo ter ao redor de 18 ou 20 mulleres con este pesario. Colocos é o sí. Quen nos indica sempre é o ginecólogo. Entón, primeiro poño ele, se lle dá un número, porque van mirando que número lle fai falta, porque cada vagina é diferente. Entón, despois ven para o seu pueblo, entón vai a matrona e a matrona cambia. Eles facían cada 3 meses, e as mulleres tiñan que ir a Santiago cada 3 meses para cambiálo, hasta que descubriron que estábamos máis aí. E nos decidiron, e nós tamén non podíamos facer. E así o facemos. Os pesarios ten moitos beneficios, porque retrasa ou incluso evita a cirugía. Moitas delas dicen, estou moi contenta se a mí que me toca. Non caso de nada da cirugía. Claro, porque se lle sale por vagina o útero ou a vejiga, entón se escapa todo o pis, está moi mal. Que ocorre? Sobre todo se lle sale o útero, que pasa? Que ao soltarse nota que está incómoda, que lle lastima, e ao andar tamén, entón isto trata de volver todo ao seu sitio. Vedes como está colocado, vedes aquí se ve, nesta pequena imagen, evita que empeore o prolaso, é dicir, que o prolaso non vai a máis. Deixo aí, sujeto, e como ademais eu saco-lle un, apoio-lle outro, non hai a oportunidade de dicir, solamente que lle sacaron un, xa vais outro, non? Porque está na camilla, non se move da camilla, saquito-lle un e apoio-lle outro. Reduce o impacto do suelo pélvico, é dicir, que se facemos algún tipo de ejercicio, pois non vai a afectar o mismo ao suelo pélvico, porque eso está protegendo. Evitar incontinencia, moitas mulleres dicen, o resto de maravilla, antes a mí é que me chegaba unha compresa, tiña que andar tamén, non me cada nada. E agora, pois, alguna vez escapame algo, pero xa non é o mismo. Evitar esfuerzo, facilita a rehabilitación do suelo pélvico. Quedamos que hai que facer unha serie de ejercicios para rehabilitarlo que volva ao seu tamaño. De estar así medio esfondado, ten que volver ao seu tamaño para que faga as funcións que ten que facer, que é sujetar ben os órganos e máis que non se nos escape pis.
Axuda ao suelo pélvico na función de soporte nas persoas, sobre todo que ten moito sobrepeso, que isto tamén lle axuda a que vai hacia baixo. E é unha alternativa que está sendo moi ben aceptada pola xente. Hai outro tema, pois as hemorraxias uterinas. As hemorraxias uterinas, bueno, se chaman hemorraxia uterina normal, aquela que é antes da menarquia, da primeira regla, o sea, cando é unha nena pequena, pois 8 anos, se fons 8 anos é moi pronto para ter unha hemorragia xa, pois a mellor é a regla, é moi raro, pero hai que estudiarlo. É despois da menopausia, no momento que marcha a regla sobre alrededor dos 50, 51, 50 e algo, é pasar un ano sin regla e automáticamente a partir de aí non debemos de ter ninguna hemorraxia. Se hai alguna hemorraxia, iso é anormal, hai que estudiarlo. Vale? Eso que quede sempre moi claro. Vale? E supongo que é o 80% das consultas, é dicir, que hai moitas persoas que chegan a consulta, mellor, pois resulta que é un pólipo no cuello do útero. Ai, non, é que te saído un pólipo que che fai que sangres, sacas o pólipo e acabou o problema. Pero outras veces pode indicar un tipo de retonsario que mirar, vale? Os tiempos poden ser antes da menopausa ou despois, como dicen antes, non? Vedes aquí, hai hemorraxias tamén uterinas premenopáusicas, perdón, equivoquei. Premenopáusicas quer dicir antes da menopausia, é dicir, desde que temos a primeira regla hasta a última, eso sería a premenopausia. Entonces, na premenopausia pode haber tamén hemorraxia no medio do ciclo. De repente, pois, unha persona ve, pois eu tomo o ciclo de 15 días, agora estou sangrando outra vez. Hai que buscarlle a causa, poden ser pólipos, poden ser miomas, hai que buscarlle unha causa orgánica. A veces tamén é funcional. Que quere dicir? Que a veces as mulleres temos algún ciclo sin ovulación. E iso pode nos dar unha pequena hemorragia. Vale? E despois da menopausia, como digo, non poño nada porque toda muller que ten un sangrado despois da menopausia ten que ir ao médico. Vale? Hai que mirarlo e estudiarlo. Patoloxía mamaria. Vamos ao último apartado, que son xa as mamas. Empezamos por abaixo e vamos por arriba. Hai varios problemas, un deles sería a dor mamaria. A dor pode ser cíclica ou no cíclica, que quer dicir cíclica, que ven cada mes, normalmente coincide ca regla, ocorre antes da regla e justo cando ven a regla, alínease e desaparece. Ese é o dor da mama. Porque normalmente é debido ás variacións hormonais. Estas non precisan tratamento. A veces a xente sente moita molestia, pero non hai realmente tampouco moito tratamento. E a dor non cíclica, quer dicir, en calquer momento temos dolor, ou estamos sempre con ele, entonces, este pode ser porque temos quistes nas mamas, ou que temos fibroadenomas, ou outros procesos, habrá que estudiar por que temos esa dor nas mamas sin ser por ciclo. Pode incluso ser muscular, pode acabar chegando dicindo, pois mira, non hai nin mioma, nin fibromas, nin quistes, non hai nada, pero creemos que é muscular, nada máis. Hai moitas que dicen, eu teño sempre un problema das mamas, pero dixeronme que era muscular. Hai moitas que me pasa iso. Non é un síntoma, a dor non é un síntoma do cancro de mama. É dicir, que iso hai que ter claro. Alguna vez, algumas mulleres con cancro de mama ten dolor, pero normalmente non é o primeiro síntoma. A secreción mamaria, que quere dicir botar algo de leite ou de sustancia polo pezón, pola mamila. Normalmente son lesións benignas. É fora do embarazo, evidentemente, porque se estamos no embarazo ou despois do parto, xa sabemos que botar por o pezón algo de leite é porque hai a lactancia, non?
incluso no embarazo, pode haber personas que no embarazo, e ao cabo dun ano despois incluso de deixar de mamar, se se apretan moi forte hasta pode salir incluso algo de leite. Pero sabemos que é esa a causa, porque acabamos de dar de mamar, e esa é unha causa deso. Pero hai outros casos donde realmente non ten malignidade, pero sí que hai procesos que o producen. Entón, tamén nos habría que estudiar. E así, no embargo, hai poucos casos de malignidade, que é entre 3 e un 6%. De todos os que botan algo de líquido polo pezón, solamente entre un 3 e un 6% de cada 100 mulleres que ten eso, solamente 3 ou 6 sería realmente algo malo. Pero a causa generalmente é un acceso, pois un acceso en algún sitio. Esta é o líquido hacia aí. Os nódulos mamarios é o motivo máis común de consulta. Eso podemos dicir os médicos, que é porque a muller atopa un bultiño, e entón di, mi madre, que terei eu aí? Entón vai correndo ao médico, crea moita ansiedade, e pensamos en algo malo, non? A causa máis frecuente de todos esos bultiños pois é un fibroadenoma ou un lipoma. Eu, agora, na seguinte diapositiva, ou dúas máis adiante, enseño como hai que facer unha exploración mamaria, porque iso é moi importante tamén. O sea que vamos deixar aí, despois explicaremos todo eso. A retracción da mamila, do pezón. A retracción, hai persoas que levan toda a vida tendo o pezón así retraído, metido para dentro. Entón, se a toda a vida non é nada malo. O sea, a súa constitución. Incluso se nós intentamos sacar hacia fora, sale, pero depois volve outra vez para dentro. Sin embargo, hai outro que de repente empeza a aparecer, que se empeza a retraer, e isto non o tiña eu. Entón, eso sí que hai que mirarlo, eso sí que pode ser algo máis malo. Vale? Que é secundario a un tumor, evidentemente. Outro dos problemas que ocurren na mama é a mastite. A mastite pode ser despois do parto, cando se está dando de mamar, porque o causa unha infección hai que tratar. Finalmente hai que tratarla. Pode ser sin ser no parto. Normalmente ocurre nas mulleres ou diabéticas, ou que están con quimioterapia, ou que están de defensas moi baixas, entón aparecerlle, pode aparecer unha mastitis. Hai que tratar. O cancro é o último, o cancro de mama, que é o 28% de todos os cancros, o cancro de mama. O sea que é unha cousa moi importante, de patoloxía máis frecuente na muller. Aumenta o risco coa idade. Como é o máis frecuente, danse cada ano entre 16, eu en algún sitio li incluso hasta 20 e pico mil mulleres ao ano que ten un problema de cancro de mama. Agora temos o caso da chica esta que acaba de morrer precisamente con 41 anos. Evidentemente ten unha mortalidade alta, pero lo vamos ver como, ainda que aumenta a incidencia, e que cada ano hai algo máis. Reduciuse moito a mortalidade. Por qué? Porque se colle antes e porque hai mellores tratamientos. Empeza aparecendo como un nódulo, que además non dói nada. Aí está o detalle. Non podemos tocar algo dói, pois entón non é un caso. Tocamos un nódulo, pero ese nódulo normalmente cando é cancerígeno, pois está pegado ou a piel ou abaixo na piel, non se move. Sin embargo, os outros que son benignos, notas aí unha pelotiña que amoques por lado para outro. Pois entón eso non é malo. Vale? Onde son máis frecuentes? Se dividimos o peito en 4 partes, vamos a ver agora no final, esta é a parte máis frecuente, a superexterna, e despois sería a superinterna, a parte interna. Os demais son menos posible. O tratamento é pola cirugía, quimioterapia, radioterapia, incluso hormonoterapia. Non vamos a meternos neso porque non procede. E agora vamos á exploración mamaria, porque a mí unha das cousas que temos que facer é cando nos chaman para facer a mamografía hai que ir. E se non se pode ir por algo ineludible, pois habrá que chamar para que nos lo cambien e nos poñan outro día. Pero nunca deixar de ir, porque esa é realmente a prevención máis importante.
cas mamografías. Con isto tamén, porque que ocorre? Co 75% dos cancros de mama descubre a súa propia muller. Palpamos. Entón, é importante saber facelo ben. Debe-se facer entre o cuarto e o quinto día despois da regla. O sea, contando desde o primeiro día, o quinto, hasta o octavo. Ou senón, 2, 3 días de que acaba a regla. Más ou menos por aí. Non en outro momento, porque é moi frecuente, pois, un está na ducha, de repente chegamos á mama, ai, teño que fazer a exploración de mama. Ela igual, que sea no medio, na mitad, ao final, cando non vai vir a regla. Facemos cando nos acordamos. Pois é importante facelo nese momento. Entón, como hai que facelo? Primeiro de todo, poñámonos en frente do espello, deixo as mamas ao descoberto, entón miramos, observamos no espello como é a nosa piel. Se a piel é lisa, se non ten ninguna arruga como se fora unha naranxa, se os pezóns están ben, como sempre, se unha non cae moito máis que a outra, algo cae diferente, pero non moito. Algo idénticas non son, entón algo de diferencia sí que hai. Despois levantamos os brazos para ver a zona de abaixo, tamén como está. Para notar se notamos alguna cousa ou unha zona así moi extraña, dice, pero como cae iso aquí? Pois vamos, iso é o que hai que facer. Primeiro no espello, e despois acostámonos ca man detrás da nuca, e entón con os dedos, pero non ca punta dos dedos, collemos e así, plano, empezamos a facer a exploración da mama, todo alrededor, todo, collemos toda a mama, temos que ir explorando toda a mama. En canto acabamos, apretamos o pezón se sale un líquido, porque eso tamén sería unha secreción mamaria, entón hai que ver se sale líquido. E despois baixamos o brazo e vamos á axila, porque na axila tamén temos unha serie de glándulas que están conectadas ca mama e tamén se afectan no cáncer de mama. Vale? Pois hai que facer a exploración ca axila baixa, non así, non baixa. Acostadas, mellor sempre, mellor acostada. E nese momento do ciclo, porque é cando menos afectadas están as mamas polas hormonas. Se nós vamos a facer antes de que nos vai baixar a regla, vamos a notar que nos doi moito, a tocar, que notamos muitos por aquí por lá. Entón, eso non é un bom momento, sempre é desde que acabou a regla. Vale? Como vedes aquí abaixo ves unha imagen onde se ve unha zona diferente. Dice, mira, que cousa máis la teño aquí, isto non o teño antes. Pois había que ir ao médico que mandarlo para rapidamente. Además, hai portas abertas para ir rapidamente ao hospital e que che miren a unha mama. Dice, pois aquí isto hai unha sospecha rara. Automáticamente é moi rápida a consulta. Vale? Aquí, como se ve, pon o que máis, como dixen antes, onde máis se dan nesta zona, o sea, que onde hai que máis fijarse máis, moito máis, porque onde son máis frecuentes. Neste cuarto externo. Pilar, que se non se ten nada, se non se ten nada, en ningún momento. Pois, unha vez ao mes, tal cual, o dixen, sin andarse, porque entón non están influenciadas polas hormonas. Entón dá igual, vale? Eso é así. Vai aquí. Non? Non era aquela anterior, sí. Aí. Bueno, agora un pouco dicirvos que estou acabando, creo que non me fun demasiado... Como moito. Pensei que fora menos. Bueno, aquí vos xa rapidinho se estou acabando, quedo pedidos, Bueno, pois eu, a matrona, normalmente, antes só facía o control de embarazo, cada vez que viñan ali unha muller, me dice, ai, eu non estou embarazada, Ahora, claro, ao ver sentadas ali na consulta de matrona, ela me falando vai, matrona, como vai usted cuidar que 60, 70 ou 80 anos? Non vai dicir, pois veño con o empresario. Non o digo. Pois boa, matrona. Pois agora, a parte do embarazo, pois estamos a prevención do cancro de cervix, que son as citoloxías, que debemos de facer, agora está posto como programa, como facer para facer cada 3 anos. Hai estudios suficientes que dicen que con facelo antes tampouco non se gana nada, e, sin embargo, supón muitísimas problemas e sobrecarga, non se gana. Entón, é conveniente facelas, eu sempre digo ás mulleres, entre 2 anos e medio a 3, porque, claro, empezados os 2 anos e medio a pensalo, e ao mellor pasa calquera cousa e poñedevos nos 3.
3, pois non pasa dos 3. Vale? Por outro lado, facemos tamén atención anticonceptiva para prevenir os embarazos, para as enfermedades de transmisión sexual, para captar mulleres que ten incontinencia urinaria, cando facemos as citoloxías. Tamén a veces encontramos aí, pois mira, eu os encontrei precisamente unha. Dixen, mira, tens un útero un pouco grande, non sei se terás un mioma. Vou che mandar a hablar que te fagan unha eco, e aquilo que, miren, o mellor non é nada, porque non son ginecólogo, pero, bueno, o que me parece a mí. A veces as agobian, e digo, pero se o mioma non ten importancia. É como que ten unha verruga, está crecendo, solamente se quitan se dan os síntomas, e non se quitan. Porque ao chegar a menopausia e marchar a regla, os miomas suelen ser estrógeno dependientes, que quere dicir que crecen e mantense vivos gracias aos estrógenos. Ao chegar a menopausia, os estrógenos disminuyen, entón os miomas non tenen que vivir, van desaparecendo e desaparecen de todo. Entón non hai por que desacalos. Vale? O resumen é que se debe de acudir ao médico, ou en algúns casos pode tamén ser a matrona, ante un fluxo anormal. Nós temos un fluxo sempre que nin o animal, nin ten unha consistencia cremosa, blanquecina, ou amarillo blanquecino, que é o normal que temos sempre. Cando eso se altera, pois hai que tratalo. Hai que ver cal é a causa para tratala. Calquera alteración na mama, a pesar de que sea só un pólipo, que eu non dixen antes, aí xa dixen que os pólipos, por exemplo, é un buquiño que se move para todos os lados. Se se move, entonces, probablemente, pois é un quiste sin maior importancia. Vale? E máis non doi, non toca. Ese palo, mellor, pois, mellor hasta molesta un pouco, pero o do caso non doi. Mira que casualidade. É un desexo de un embarazo, porque agora, hasta ahora, pues, normalmente queda un embarazado e vai a matrona. Pues, é conveniente ir antes para saber se está todo ben e dar o tratamento se corresponde a algún para que este en mellores condicións para un embarazo. E hasta aquí. Esta é unha foto da Vila Sala. Moi ben, moitas grazas, Pilar. Ben, é o vosso turno. Preguntas?